Esta estampa volve marcar a imaxe das praias da Ría da Arousa. Tralo parón na actividade provocado pola crise do COVID-19, as mariscadoras intentan dende hoxe volver pouco a pouco á normalidade. Evidentemente é experimental e collido con pinzas porque o non ir ao sector de marisqueo a flote tampouco estamos facendo unha prueba real do que sería a actividade diaria normalmente. E, bueno, pois se te digo, vamos a probar a ver que pasa, como se poderían respetar os protocolos establecidos e se é factible. Volven ao traballo de xeito experimental, intentando tomar medidas que axuden a previr os contaxios. Por iso as máscaras súmanse aos seus apeiros para mariscar. Tamén terán que agardar a distancia de seguridade entre elas. Queremos ver como funciona, porque non é o mismo traballar en unha fábrica ou en un sitio onde estás estático que traballar nun traballo como o noso. A maior parte da xente está ca vista fija no chan atendendo o seu traballo. É moi fácil despistarse cando tedes de conta tela compañeira a 50 centímetros. Ela vai a estar ao seu tamén, entonces é moi fácil que todo se vaya ao traste. A pesares disto, retomar a actividade é para moitas unha necesidade. Non saben como se comportará o mercado co seu produto, pero as súas economías non podían soster máis tempo o parón. A situación é agónica. Aquí non temos ingresos de ningún tipo. O noso oficio é un oficio que vive o día, que é imposible que teña un colchón para poder soportar moito máis tempo esta situación. Nadie nos botou un cable de momento e aquí hai xente que non ten xa para ir á compra. Ante esta incertidume denuncian ademais o abandono por parte das administracións. Nos deixaron desprotegidos, totalmente, porque por moito que pertenezcamos aos sectores primarios, o noso non é un produto de primeira necesidade. É moito menos que a incertidumbre económica que hai actualmente. A xente non vai comprar marisco. Vai comprar leite, galletas, fariña, o sea, produtos esenciales, non marisco. Esta desescalada no sector marisqueiro continuará durante esta semana. Está previsto que o mércores e o xoves saian faenar os rañeiros, tal e como acordaron as confrarías que forman parte de Rañeiros Ría da Arousa. Deste xeito pretenden evitar a saturación do mercado.